había menos presuposto e deixaron o de Women e deixaron o de Biotop. Foi por eso, non? Foi por eso. Bueno, eu vou ser coherente, suelo ser bastante coherente. Como é un festival de curtas, vou ser breve, non? Vou ser curto tamén. Se un amigo meu sempre nestes casos teño dúas noticias, unha boa e unha mala. A mala é que vou falar, a boa é que vou ser breve. Estaba aí sentado e pensaba varias cousas. Eu empecé neste oficio a 26 anos, cando non había nada, ou moi pouca cousa, non? E montouse un sistema audiovisual en 26 anos. Non había escolas de imaxe e son, non había escola superior de arte dramática, non había as facultades de comunicación audiovisual. E meu pai, cando empezaba a ver cousas dobradas en galego, ele era da Terra Chá, precisamente, cerca de onde Luís Tosar, e cando empezaba a ver cousas dobradas en galego, había as películas de vaqueiros, que era o que máis lle gustaban, dicía, onde está ben, non? Pero que os vaqueiros falen en galego. Logo, meu pai morreu ano pasado, pouco antes de morrer, o que máis oía era unha serie que eu dobraba, que era Walker Ranger de Texas, non? Entón dicelle, papá, pero eses son vaqueiros. Dixo, bueno, leva un pucho, pero vacas non teñen, non? E gustáballe. Algo pasara neses 25 ou 26 anos, non? Algo pasara. Algo fixamos ben, seguramente, entre todos. Algo se fixo ben cando facedes un festival de curtas que ten dous alicerces. Facer curtas e que sexan en galego. Iso é máis do que hai 25 anos seguramente puidéramos soñar. Entón, antes de nada, o meu agradecemento, porque por eso loitamos, bueno, todos os que estamos aí sentados forman parte do xurado e moita outra xente. Entón é unha alegría moi grande. De todo o que vin, estive vendo todas as curtas, teño que dicir que o que máis me emocionou foron as curtas feitas polos rapaces. Pero teño outra anécdota, eu teño un fillo que ten 26 anos, e unha vez hai moitos anos xa, si son maior que llevamos a facer. Luís Tosar é máis novo que a mí, pero aparenta máis anos. Pois, estábamos vendo, fixeron unha obra de teatro, un director de cine galego, pois, grabou a obra de teatro con 5 cámaras, fixo unha montaxe, estábamos vendo, era bastante complexa, porque eran 26 actores que facíamos de 300 personaxes distintos, entón había que estar sempre moi pendente de que pasaba en cada momento. E na montaxe definitiva, pois o director quedouse con un amigo del, facendo de soldado 44, pero como era amigo, estivo plano fixo ali 15 segundos. E o meu fillo, que sempre foi un tipo moi tranquilo, subiu ao sofá da casa, empezou a espermexar en riba do sofá, e dixeme, onde apunta? Onde apunta? E ese día entendín que hai unha xeración, ou as xeracións que veñen detrás de nos naceron co DVD, e teñen outro código na cabeza, aprenderon a ver o mundo e a vida de outra maneira, os idiomas tamén, non? E venos a partir de imaxe, entón é tan lindo que fagades curtas, que entendades esa linguaxe, a linguaxe do cine, e que vos expresedes desa maneira que eu non podo máis que agradecervos. Un recordo para acabar, a Sara Montiel, foi un día triste onte para o cine, porque morreu Sara Montiel. Tamén morreu Margaret Thatcher, foi un día triste para o cine. E esta mañá dixeron, isto é certo, a primeira hora da mañá dicían que morreu Nicolas Cage. 3 horas despois desmentiron, era un día triste para o cine. Moitas grazas, pasad ben.